Cando chegue a vellez, que chegará, é unha fortuna que chegue, e no caso de non poderme valer por mí mesmo, gustaríame ser atendido, evidentemente, nun centro público e próximo àquela que foi a miña vida, a miña xente. Os coidados dignos no sopor da vida deben ser un dereito. Exixamos servicios sociais para os maiores 100% públicos. E o que se demostrou é que a situación das residencias galegas e españolas globalmente é dunha inmensa privatización, é un área onde o que predomina é obter beneficios económicos e o obxectivo de conseguir unos cuidados de calidad está absolutamente arrinconado como obxectivo a perseguir.